buenos días. Que tal? Benvidos a diario dun neno labrego. Pois nada, aquí me tedes arrancando no esterco. Isto é ouro puro. Aquí temos unhas cortiñas dun veciño que ten cabalos e nada, pois vamos estamos quitando este esterco desta corte, que é unha auténtica pasada. Isto para ahora, para os cultivos de outono e inverno, para os repolos, para as berzas, vailles vir de lujo. E algún tamén vai para mezclar co resto, co resto de cousas que vou quitando da horta para o ano que ven. Así que nada, xa vedes que esta é unha tarea bastante durilla, pero isto é o mellor que se pode botar á horta. Nin químicos, nin outro tipo de abonos. Abono de cabalo, vaca, ovella, coello. Eso é o mellor. E aquí xa vedes que vou con un remolque bastante cargadiño para casa. Se me dá tempo a mañá, ainda virei por outro pouco máis. Así que nada, vamos a seguir chollando. Un saúdo de Juanjo desde Galicia, aquí en Diario dun Neno Labrego.